Chegamos a toparnos con un inconvinte, que o tranco cual é? Que a nosa lista, todos os que a forman, están traballando, é dicir, teñen compromisos laborais, e non poden adicar o tempo necesario ca súa presencia no Concello de Viana para atender todos os problemas e a xestión, que é algo moi laborioso. Eles teñen a solución, porque teñen dous concelleiros que si poden estar no Concello. Nós non temos a ninguén. A única persona que pode estar no Concello son eu. Se non podo estar xestionando o Concello, que facemos? Eles teñen dúas persoas que poden estar. Nós non temos a naide que gobernan, eles solos. Qual é a conclusión de todo isto? De que é unha maneira moi fácil, moi sencilla de decir sí ao noso envite, posto que foi un envite público, dicindo que o desgoberno merecía un esforzo por nosa parte, teñen que decir sí. Pero a mellor forma de decir sí, querendo decir non, cual é? Por unha condición inasumible. Non é unha condición que nós non aceptamos desde o punto de vista de alcaldía, sí que aceptamos a renuncia miña, pero temos que buscar unha solución, e a solución é ter xente para poder estar no Concello. Se non a temos, decae toda esta proposta. En realidade, non están dicindo que queren facer un goberno alternativo. Se poñen un inconvinte que non é asumible, non podemos dar solución. Este é o relato do que ocorreu. Nós non queremos